Ben, pois moi bo día. Imos dar inicio a esta convocatoria de sesión extraordinaria e urxente. Na convocatoria xa teñen esta xustificación da urxencia pois na necesidade de contar cun orzamento xeral para o Concello, tamén para as entidades que dependen del, e temos na orde do día dous puntos. O primeiro punto é a ratificación da urxencia desta convocatoria. Entón, secretario, cando queira, proceda a votación. Ratificación da urxencia convocatoria, votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e concelleiras e concelleiros non adscrito. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo municipal do Partido Popular, ratifícase a urxencia. Ben, e pasamos daquela en segundo lugar xa ao segundo punto, que é a cuestión de confianza vinculada á aprobación inicial do orzamento xeral e do cadro de persoal do Concello de Santiago de Compostela para o exercicio 2026. Eu quixera, antes de nada, agradecer o voto a favor de Gonzalo Muiños, de Mercedes Rosón, de Mila Castro e de Marta Álvarez para que este pleno extraordinario e urxente teña lugar, tamén a abstención dos demais grupos para que poida facerse, porque entendo que é absolutamente imprescindible que aprobemos os orzamentos canto antes, da maneira máis rápida posible. O Concello de Santiago precisa ter uns orzamentos, precisa poder continuar traballando por mellorar a vida da veciñanza, poder seguir ofrecendo adiantándose en ter os mellores servizos públicos, seguir poder facendo investimentos, seguir podendo intervir no espazo público, investir no rural. Eu creo que onte xa houbo un pleno, pero igual compre, non, para a xente que nos escoite por streaming, pois saber que nese pleno a oposición frustrou a posibilidade de poder contar con eses orzamentos que precisa Santiago para facerlle os retos, para facerlle fronte aos retos de 2026, e, bueno, un pleno onde vimos en que o Partido Popular, pois unha vez máis, o que fixo foi poñerse contra a cidadanía, ao final contra Santiago, e dicirlle non a eses investimentos necesarios, a eses servizos que compre prestar, a eses imprescindibles apoios para que o tecido cultural, social, veciñal, deportivo do noso Concello conte cos recursos necesarios. Evidentemente, tamén vimos que a abstención neste caso, tanto das concelleras non adscritas como do Partido Socialista, pois non foi facilitadora, porque na práctica, pois o que pasou foi que os orzamentos foron rexeitados. E son uns orzamentos que, como dicía, pois este Concello necesita aprobar. Por iso, chegadas a este punto, e tal e como lle comuniquei onte aos concelleros e concelleras da corporación, o que a cidadanía de Compostela demanda e o que a mí me corresponde facer como alcaldesa, porque este Concello non pode ficar parado, é acollerme ao artigo 197 bis da Lei Orgánica 5/1985 do réxime electoral xeral para vincular a aprobación do proxecto de orzamento 2026 a unha cuestión de confianza. Saben ben que non concederlle hoxe a confianza a este goberno significa que en última instancia o proxecto de orzamentos ficará aprobado despois dun mes, agás que con anterioridade a esa data se presente unha candidata alternativa, unha persoa candidata alternativa á alcaldía. Mais iso, polas afirmacións evidente que escoitamos durante estes días, non se vai producir e, por tanto, a quen beneficia ou que pode pasar se hoxe pois non se aproba a cuestión de confianza. O que sabemos, o que todo o mundo debe ser consciente, é que as únicas persoas prexudicadas son, ao final, as persoas que habitan en Santiago de Compostela, que o que terían que facer sería esperar un mes máis para poderen pois recibir subvencións, para poderen ver en marcha os contratos dos servizos, para poder observar a progresión das obras. E, claro, en caso de que non se aprobe a cuestión de confianza, ben sabemos que hai dúas opcións, ou apostar por unha persoa que sexa candidata alternativa á alcaldía, ou, senón, claro, facer perder o tempo aos proxectos que benefician a nosa veciñanza. Eu non creo que este sexa o momento de reiterar motivos nin argumentos. Tivemos un pleno onte a este respecto. Eu o que quero facer é solicitarlles o seu apoio. Neste caso, a confianza para que o proxecto de orzamentos poida continuar o seu camiño. Solicito de maneira especial ás concelleiras non adscritas, ao concelleiro non
adscrito, tamén ao Partido Socialista, porque estivemos durante semanas negociando cuestións relativas a este orzamento, incorporamos propostas que dixeron, hai, eu creo que concordancia con boa parte do proxecto orzamentario que presentamos e, en todo caso, porque, insisto, e creo que non podemos deixar, e apelo justamente a esa responsabilidade, non podemos deixarnos levar polo camiño de canto peor mellor, un camiño que o Partido Popular comezou hai xa moito tempo, nin pola súa estrategia de atrancar todo para logo dicir que está atrancado. Así que eu creo que é obvio que hoxe corresponde máis que nunca actuar con responsabilidade, non por este goberno, ben o sei, senón por responsabilidade coa xente de Compostela, por responsabilidade coas persoas que viven en Compostela e pola necesidade que teñen de que exista un orzamento aprobado, justamente para que o Concello de Compostela siga avanzando e mellorando. Por tanto, pídolles a todo o mundo, de maneira moi especial, como digo, as concelleiras non adscritas e o Partido Socialista, pídolles o seu voto afirmativo para esta cuestión de confianza. E pasamos xa a quenda de intervencións. Señor Muiños, cando queira. Sí. Bos días a todos, todas, alcaldesa. Moitas veces en política as circunstancias obríganos a tomar a decisión menos mala. Hoxe será un deses días. Onte estivémonos na votación dos orzamentos municipais, non podíamos respaldar uns orzamentos que incumpren os preacordos alcanzados con nós, como reducir a recadación de sancións de tráfico e que non incluía as nosas propostas en materia de parques infantís, mellora de infraestructuras deportivas ou creación de beirarrúas en sendas peonís. O gallar realmente aparece, sigo sin velas. Onte a decisión era legitimar os orzamentos ou non, e non o fixemos. Hoxe, a decisión é axilizar os tempos dos orzamentos ou non, e sí que o faremos. Os orzamentos que, aínda sen gustarnos, entrarán en vigor dentro dun mes ou dous. Non existe posibilidade algunha dun cambio, polo que dilatar os prazos é só enredar. Nós onte tomamos distancia con eses orzamentos. Por iso nos abstivemos, porque temos claro que son os orzamentos irreais, con partidas sobredimensionadas e que desoen as nosas propostas. Agora é o goberno local quen asume toda a responsabilidade destas contas e deberá responder cando chegue o momento polo que orzou e polo que preveu ingresar. Nós dixemos que non aprobaríamos os orzamentos sen as nosas propostas e tamén dixemos que non íamos a bloquear arbitrariamente este Concello. Dende logo, a decisión responsable agora mesmo é esta, que o reloxo comece a correr para que os orzamentos entren en vigor, porque o farán de todos os xeitos, pero pediremos contas ao remate deste ano. E que lle quede claro, alcaldesa, isto non o facemos polo seu goberno nin por vostede, facémolo por lealdade e responsabilidade coas nosas veciñas e veciños, porque se as cousas non van ben agora, con máis retrasos nos orzamentos poderían ir a peor. De aí que o noso voto, como dixen ao principio, vai ser afirmativo, vai ser a favor. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todas e a todos. Temos hoxe neste pleno unha segunda oportunidade para estar á altura e para poñer por diante os intereses da veciñanza. Eu estou segurísima, despois de escoitar as declaracións do voceiro das non adscritas máis, estou segurísima que a maioría da corporación municipal estará á altura, que o grupo municipal das non adscritas, como acaba de decir o seu voceiro, e do Partido Socialista estarán efectivamente á altura, porque veñen vostedes de gobernar, non hai moito, estiveron hai pouco tempo na mesma situación na que hoxe está este goberno, e estou segura que lembran cal foi a postura de Compostela Aberta cando estábamos na oposición, porque sabemos ben no meu grupo municipal da importancia que ten aprobar uns novos orzamentos e da importancia de aprobalos canto antes. A mí non me van a escoitar dicir o que sí que escoitei en reiteradas ocasións no meu último ano como concellera de Facenda. A mí non me van a escoitar decir aquilo de non pasa nada por ter uns orzamentos prorrogados, porque non nos enganemos. Sabemos ben, todas e todos, que sí que pasa.
Xa o relataba onte no pleno. Aprobar estes orzamentos é aprobar un gasto social de 177 euros por habitante, o máis alto da historia. Aprobar estes orzamentos é mellorar o servizo da Axuda no Fogar, ter un centro para persoas maiores, a factoría de Salguiriños, o centro para persoas en fogar de Belvís, ter mellor atendido servizos que son esenciais como transporte público e centros socioculturais, mantemento de rede viaria ou impulsar políticas públicas de vivenda e de educación. E si, eu penso que urxe facer todo iso e que un mês máis ou menos, neste caso, importa e moito. Atrasar a aprobación das contas e atrasar estas melloras nas que a veciñanza de Santiago ten interese e que son moi necesarias. Eu penso que ante calquera interese debemos poñer os veciños e veciñas de Santiago por diante e pensar sobre todo nelas. E por iso, insisto, confío que hoxe sairemos daqui podendo dicir que a Corporación de Santiago, polo menos a maioría da Corporación de Santiago, foi responsable. Porque estou segura que no fondo, tanto o Partido Socialista como as non adscritas saben que estes son uns bons orzamentos para Santiago de Compostela. Onte, nunha das críticas que se facía o documento orzamentario, dicíase que non era un documento realista. Isto dicíase por parte da oposición. Eu estou segura que despois de escoitar nese pleno a intervención do voceiro do Partido Popular, do señor Borja Verea, pois esa afirmación quedou matizada. E, ademais, se somos honestas, creo tamén que diso vai este pleno, que esa é a clave deste pleno, a clave desta cuestión. Non, nesta corporación somos unha maioría progresista. E estou segura que ningún dos concelleiros e concelleiras que acompoñen esa maioría progresista van facilitar un goberno alternativo do Partido Popular. Estou segurísima. Porque xa sufrimos no pasado un goberno do Partido Popular, porque o sufrimos no presente a actuación do Partido Popular, escoitámolo en cada pleno, en cada intervención, descualificando os demais, descualificando o resto de formacións políticas, falando en cada punto da orde do día do que lle apetece, do que lle veñan gana, pero sen ter en conta as propostas que se debaten, e facendo promesas electorais de difícil cumprimento. Tanto lle ten, o escoitamos onte ao voceiro do Partido Popular, tanto lle ten contratar policías a centos, sabendo que non pode facelo, pero tanto lle ten prometelo, como anunciar unha lista de obras para as que Santiago precisaría mover as cifras do orzamento xeral do Estado. Así que creo que esta é a cuestión que se debate hoxe aquí neste pleno, que esta é a clave deste pleno. Están dispostas o Partido Socialista e as concelleiras e concelleiro non adscritas a que o voceiro do Partido Popular, a que Borja Verea sexa alcalde dentro dun mes? Eu creo que esa é a pregunta que hoxe aquí temos que responder. Se non o están, se o Partido Socialista e as concelleiras non adscritas non están dispostas a iso, eu pediría que non obriguen a este goberno a adiar un mes máis a aprobación dos orzamentos. Non obriguen a veciñanza a seguir agardando por unhas contas que canto antes entren en funcionamento, mellor será para todos e todas. Moitas grazas. Grazas, señora Rozas. Señora Abal, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, bo día a todas e a todos. No día de onte xa deixamos claramente expostas as razóns polas que non apoiamos estes orzamentos e polas que non votamos a favor. Por iso, hoxe non imos a repetir punto por punto o debate orzamentario que xa fixemos, pero sí queremos lembrar algunhas das razóns máis importantes, porque son precisamente as que explican por que tampouco hoxe podemos otorgar a confianza política á alcaldesa. Dixémolo onte e volvémolo a decir hoxe. Estamos ante un orzamento que é a mellor proba da parálise e da falta de dirección política que este goberno lle impuxo a Santiago. É certo que hai un incremento do gasto social e ese dato é innegable, pero tamén o é que ese aumento convive cun incremento preocupante do gasto corrente estrutural sin unha estrategia seria para dinamizar a actividade económica e xerar ingresos estables que o sosteñan. E non o decimos nós, despréndese dos propios informes incorporados ao expediente que dibuixan un escenario de desaceleración da actividade urbanística e económica e de perda de capacidade de recadatoria.
De feito, o orzamento de 2026 recolle, como xa vixemos onte, unha caída de preto de 2 millóns de euros no ICIO, nas licencias urbanísticas, nas licencias de apertura con respecto ao ano 2025. E ao mesmo tempo o informe da área de urbanismo constata tamén unha forte reducción de número de solicitudes deste tipo de licencias. É dicir, Santiago perde pulso económico, perde actividade, perde dinamismo, mentres o goberno municipal sigue instalado na inercia e sen capacidade para reverter esta situación. E o máis grave é que este orzamento tampouco responde con ambición ás problemáticas fundamentais que hoxe ten esta cidade. Non responde con ambición ao problema da vivenda. Ao contrario, a política de gasto en materia de vivenda sofre unha reducción drástica, pasando de 4.200.000 euros a apenas 43.000 euros no ano 2026. Tampouco hai unha aposta clara polo comercio nun momento no que os negocios precisan impulso e acompañamento. O crédito destinado ao comercio pasa de 1.336.000 a apenas 900.000 euros e tamén diminúe o esforzo en desenvolvemento empresarial, pasa de pouco máis de 1 millón de euros a apenas 900.000 euros. Polo tanto, non estamos ante unhas contas equilibradas nin orientadas a activar Santiago. Estamos un orzamento que medra en termos xerais, sí, pero que retrocede precisamente en políticas que serían claves para afrontar problemas estruturais da cidade para dinamizar a actividade económica. E xunto a esta falta de resposta aos problemas de fondo, hai ademais unha carencia moi grave, a falta total de ambición en materia de investimento e de captación de fondos europeos. Non nos cansaremos de repetir. Estamos sin lugar a dudas, co orzamento que se presenta sobre o papel como o máis alto da historia, pero afunde investimento real nun 50,32%, pasando de 12 millóns a apenas 6 millóns de euros, é dicir, máis gasto corrente e moitísima menos capacidade de transformar a cidade. Pero, ademais, este orzamento tamén pon en risco os fondos EDIL, xa captados. A consignación prevista para o ano 2026, pouco máis de 725.000 euros, queda moi lonxe do que habería que certificar en marzo de 2027, tanto para cumprir os fitos mínimos establecidos na normativa do 20%, como para captar novos fondos europeos. E iso compromete os proxectos xa obtidos para o que xa obteron fondos, pero tamén pecha a porta, e isto é moi importante, a captar novos recursos europeos para investimentos que Santiago precisa con urxencia. É dicir, non só está xestionando mal o presente, está hipotecando tamén as oportunidades de futuro para transformar Santiago. Agora ben, dito isto, tamén queremos ser xustos. Valoramos positivamente que ao longo da tramitación se incorporaran propostas socialistas, como a proposta de transformar as prazas de UMAD, propostas que afectan aos barrios das nosas cidades, do noso concello, como o asonamento da Curuxeira ou o asfaltado en distintos puntos da cidade. Eso é positivo. Pero que se incorporen algunhas destas propostas non significa en absoluto que este orzamento pase a ser o orzamento do Partido Socialista. Non o é polo seu enfoque, non o é polo seu nivel de rigor, non o é por a súa falta de ambición e non o é porque non responde ao proxecto de cidade que nós defendemos para Santiago. E por iso tampouco se pode pretender trasladar á oposición a responsabilidade política sobre estas contas. Non somos corresponsables da xestión do goberno, nin do contido do orzamento que presenta o goberno. Creemos, sinceramente, que se podía ter presentado outros orzamentos máis rigurosos, máis equilibrados, máis ambiciosos, máis útiles para Santiago, pero non foi esa a opción do goberno e por iso hoxe o debate xa non é sobre unhas contas. O que hoxe se nos pide é a confianza política e nós non podemos outorgar esa confianza a unha alcaldesa, a un goberno que presenta un orzamento pouco riguroso, pouco ambicioso, insuficiente para afrontar os problemas esenciais da cidade e incapaz de ofrecer un proxecto claro para activar Santiago. Contareille 30 segundos na seguinte intervención, señora Abal. Grazas, señora Louzao, cando queira. Ben, moi bo día. Quero comezar agradecendo ás concelleiras e o concelleiro non adscrito o seu voto a favor desta cuestión de confianza. Neste pleno vaise decidir se Santiago de Compostela vai ter uns orzamentos, ferramenta fundamental para avanzar,
ou vai quedar abocada a parálise en cuestións moi relevantes. A decisión que está nas mans da oposición é ben sinxela, se hai recursos ou non os hai para atender as necesidades. Pero, ademais, co seu voto estarán decidindo tamén se queren ir máis alá do mínimo imprescindible, porque non falamos só de ter orzamentos, senón de ter uns bons orzamentos, que significan avances en proxectos de futuro e unha aposta moi clara polos dereitos sociais. Neste pleno, os membros da corporación teñen que elixir en que posición se queren situar, a favor ou en contra dos intereses dos santiagueses e das santiaguesas. Non ten máis volta ca isto. É así de simple e é así de trascendental. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señora Louzao. Señor Berea, cando queira. Moitas gracias, presidenta. Chegou o momento da verdade e despois de escoitar algún compañeiro de órgano de pleno tamén da coherencia. Xa non hai máis desculpas. Ábrese, ou pode abrirse, a oportunidade de 30 días para que Santiago cambie de alcalde, teña un novo alcalde. 30 días para abrirlle as portas e as fiestras a un novo goberno. Que van a facer? Esconderse outra vez? Parece que sí. Permitir que continúe este circo? Parece que sí. É a miña responsabilidade e pido formalmente que se abre a oportunidade destes 30 días, permitan un cambio de goberno. Permitan que nestes 30 días Santiago teña un novo alcalde. O contrario é volver a esconderse. É volver a esconderse. Sería pasar de cómplices a culpables da terrible decadencia que sofre a cidade. Se non dan esta oportunidade a unha alternativa de goberno, vostedes pasan de cómplices a culpables. Culpables de ter a cidade máis sucia que nunca. Culpables do incremento da criminalidade. Culpables de ter os peores autobuses de España. Culpables de manter a alcaldesa máis morosa. Culpables da falta de taxis. Culpables da falta de vivenda. Culpables do estado lamentable das estradas e beirarrúas. E culpables da caída do turismo. Teñen a posibilidade de buscar unha solución. Teñen na súa man a oportunidade de que se fagan mellor as cousas. O goberno de BNG e Compostela Aberta xa demostrou a súa incapacidade. Xa demostrou. Sábeno perfectamente. Sábeno perfectamente. O goberno de BNG e Compostela Aberta é unha decepción total. Só hai que escoitar incluso os seus propios simpatizantes. Completamente decepcionados. Por que non darlle oportunidade a un novo goberno se vostedes din por activa e por pasiva que o actual é un desastre? Dicía onte Marta Val, sen moita confianza, que ela prefería a Goretti San Martín que a min. Por qué? Por qué? Dixeron moitas veces que Goretti San Martín era un desastre, é un desastre como alcaldesa. E coincidimos. Pero vostedes non saben nin como sería o meu equipo como goberno, nin eu como alcalde. É imposible. Por que non lle dan unha oportunidade ao cambio? Se teñen dito por activa e por pasiva que este goberno é un auténtico desastre. Por que non permiten esa oportunidade para a cidade? Por que non poñen os intereses da cidade por diante dos intereses partidistas? Non van ter esa valentía. Volverán a esconderse, uns antes e outros máis tarde. E, polo tanto, quedarán retratados sen matices, como culpables. Volveron preferir atarse a BNG, a Compostela Aberta,
e a actual alcaldesa. Eu espero, o meu equipo espera, que a oportunidade que vostedes non dan, esa confianza a teñamos dos seus votantes. Coa decisión que tomen hoxe, van a pasar de cómplices a culpables da situación actual da cidade. Moitas gracias. Grazas, señor Berea. Ben, eu quero comezar a intervención agradecendo o voto favorável a esta cuestión de confianza ás concelleiras non adscritas, ao concelleiro non adscrito. Quero tamén comentarle ao Partido Socialista que creo que se equivocan de que temos que falar agora hoxe neste pleno. Neste pleno non se trata de volver a discutir o proxecto orzamentario, nin de volver a decir que o proxecto de orzamentos pois non coincide co seu proxecto e que consideran pois que non é suficiente para determinados retos. Eso era onte, eso era no pleno de onte. Hoxe do que se trata é de someter justamente unha cuestión de confianza para decidir se unha de dúas, ou ben estamos un mes esperando e falando a ver se hai outra candidata, outra persoa que poida ser candidata á alcaldía, e aquí, como vemos, hai quen se ofrece para iso, como leva ofrecéndose desde o momento 1, desde o minuto 1 en que entramos aquí. Non é algo que diga agora, non necesitou 3 anos de goberno, deste goberno, para dicilo, senón que desde o minuto 1 non considerou que éramos un goberno lexítimo e estivo desde o minuto 1 dicindo que a única opción para Santiago de Compostela era que el fose alcalde. Iso é do que estamos falando neste momento. Saben perfectamente que tivemos unhas negociacións que, tal e como acaban de facer, pois recollemos cuestións nesas negociacións, nese diálogo que vostedes dicían, e eu creo que a estas alturas todo o mundo sabe tamén que o portavoz do Partido Popular, que acaba de facer unhas preguntas, hai unhas respostas que o conxunto desta corporación debería de saber, claro. Por que o Partido Popular non é de fiar? Bueno, en primeira cuestión xa poderíamos decir cantas veces o señor Berea no Parlamento de Galicia defendeu a Santiago ou defendeu a Xunta de Galicia. Cantas veces no Parlamento de Galicia o señor Berea votou pois, en contra de que Santiago tivese máis diñeiro para o Estatuto da Capitalidade, ou non votou a favor de que tivese máis infraestructuras deportivas, ou estivo a favor dun goberno que resulta que non cubre os gastos que temos no SAF e nós temos que incrementar e duplicar os cartos que damos para o Servizo de Asistencia no Fogar para ser justamente un goberno que apostamos pola política social e temos que facer fronte a unha cantidade moi importante de diñeiro que era a propia Xunta de Galicia nese servizo e noutros que temos que sería quen lle corresponderían. Que o señor Berea e o Partido Popular están aquí máis que defendendo os intereses de Santiago de Compostela, defendendo e sendo voceiros da Xunta de Galicia en Santiago, eu creo que iso é máis que unha evidencia. Eu creo tamén que o señor Berea tamén sabe que a poboación de Compostela ten memoria. E este Partido Popular tamén é o mesmo Partido Popular que gobernou 4 anos este Concello e sabemos moi ben cal foi a situación e cal foi o escándalo non que supuxo eran eses 4 anos de goberno do Partido Popular. Por iso, insisto, eu agradezolle esa confianza a quen hoxe así o manifestaron e solicito tamén que haxa por parte de quen aínda non o manifestou. Grazas, pasamos ao señor Muiños, cando queira. Sí. Perdón, bueno, mellor non lle chega pois esa confianza que lle imos dar a dos, porque aquí só hai 2 posicionamentos: ir de cara ou xogar a politiqueo. O PSOE parece que quere xogar ao politiqueo. Vai facilitar un cambio de goberno? Sería unha sorpresa, pero vista deriva na que se instalaron hai un ano, todo pode ser. Todo por chamar a atención, ocupar os titulares. E, sobre todo, vendo as declaracións de onte, no debate orzamentario, e as declaracións de hoxe. Nos apostamos por ir de cara. Temos un contrato coa cidadanía que asinamos no 2023, o noso programa electoral. Un programa que está nas antípodas do Partido Popular. Polo tanto, imos de cara e non facemos perder o tempo ás nosas veciñas e veciños. O outro, como dixen, é enredar para nada. Ou facer a Borja Berea alcalde. Igual iso que pensa facer a señora Abad. E volvo a decir, onta decisión era legitimar os orzamentos ou non. Non son vos orzamentos, eso que quede moi claro, non son vos orzamentos. Entonces, nós non o fixemos. Hoxe a decisión é outra. Hoxe a decisión é axilizar os tempos dos orzamentos ou non. Eso é o que imos a facer. Nada máis e moitas gracias.
Grazas, señor Muiños. Señora Rozas, non vai facer uso. Señor Guinarte, 2 minutos e medio ten, cando queira. Sí, bons días. Nos onte expuxemos, eu creo que con claridade, e hoxe reiteramos a nosa posición respecto dos orzamentos que onte se presentaron a súa aprobación no Pleno. É verdade que o debate de hoxe non é exactamente o debate de onte, ten algúns matices diferenciais, deso non cabe dúbida. Pero eu non diría tampouco que o debate é sobre outra cousa, o debate é sobre o mesmo, pero a través dun mecanismo distinto de aprobación. Por tanto, é parcialmente sobre outra cousa, eso sabémolo todos, os que estamos aquí. Sabémolo, sabe o Goberno, sabémolo os grupos que onte, o grupo que onte se abstivo, e os concelleiros e concelleiras que se abstiveron, e sabe o PP que votou en contra. Por eso eu creo que a apelación que fixo a alcaldesa e a señora Rozas está mal enfocada. Non somos nós os que estamos dificultando a aprobación inmediata hoxe dos orzamentos coa nosa abstención. É o Partido Popular co seu voto en contra. É o Partido Popular co seu voto en contra o que simplemente consigue que se retrase un mes a entrada en vigor dos orzamentos, porque non hai alternativa. Por tanto, enfoquemos ben a dirección de quen é responsable de que. O Partido Popular sabe perfectamente que os orzamentos ou entran en vigor agora ou entran en vigor dentro dun mes. Eu pregúntolle, vai presentar unha alternativa a este goberno no plazo dun mes? Ten contactos, apoios para presentar esa alternativa? Eu non lle pido que dé a confianza a este goberno. Nós tampouco lle imos dar. Nós votamos a esta alcaldesa porque o Partido Socialista e o BNG gobernaron xuntos moitos anos en Santiago e os votantes do Partido Socialista non nos votaron para facer alcalde o cabeza de lista do Partido Popular. Por tanto, se vostede ten eses apoios, moi ben, dígao, respetarei a súa posición, senón non ten sentido votar en contra. Grazas, señor Guinarte. A señora Louzao non intervén. Señor Berea. Que pasa aquí? Cando queira. A mí sorpréndeme, señora alcaldesa, que lle sorprenda a vostede que eu, dende o minuto 1, queira ser alcalde de Santiago. Solo faltaba. Parece que vostede xa o está asumindo, porque dedicou 3 minutos da súa intervención como unha perfecta líder da oposición contra min. Por lo tanto, bueno, pois parece que imos polo bo camiño, pero que lle sorprenda a vostede que eu, dende o minuto 1, traballe para ser alcalde de Santiago, pois está bastante despistada. Siga así, porque vai a ser, ou volverá a ser, unha perfecta líder da oposición. Di o señor Sindo Guinarte se presento alternativa. Acabo de decirlo formalmente, que eu presentome como alternativa para o actual goberno. Claro que sí, pero máis claro que acabo de dicir, non sei como quere que o exprese. Claro que queremos ser alternativa de goberno e o estamos dicindo desde o minuto 1 e, lóxicamente, nun debate dunha cuestión de confianza. Onde quere que o digamos? Non escoitou claramente a primeira intervención. E di vostede, os votantes do Partido Socialista non os votaron, non votaron a Sánchez Bugallo para facerme alcalde a min. Está seguro que votaron a Sánchez Bugallo para facer alcaldesa a Goretti San Martín? Está seguro que todos os votantes socialistas de Santiago prefiren a Goretti San Martín de alcaldesa que a min? Está tan seguro? Porque esa é a pregunta que agora mesmo está rondando na cidade, que vostede parece que o ten tan claro. Eu xa lle digo que moitos dos votantes de Sánchez Bugallo non votaron a Sánchez Bugallo para facer alcaldesa a Goretti San Martín. E moito menos votaron a Sánchez Bugallo para ter a cidade como a ten Goretti San Martín, o BNG e Compostela Aberta. Por lo tanto, abríase unha oportunidade, un cambio de goberno hoxe. Abríase esa oportunidade. E nós, por suposto, ofrecémonos como ese cambio de goberno. E xa dixen na primeira intervención,
volven a esconderse. Cando é o momento da verdade, escóndense. E, polo tanto, xa que vostedes non nos dan esa oportunidade, nos teremos que pedir esa oportunidade a moitos dos votantes socialistas, decepcionados, primeiro, co Partido Socialista, e segundo, co goberno que apoia, co seu voto, a Goretti San Martín, ao BNG e Compostela Aberta. Por tanto, dirixímonos, claro que sí, a todos eses votantes orfos do Partido Socialista que hoxe están realmente decepcionados. Grazas, señor Berea. Señor secretario, pasamos á votación. Ben, de acordo co que establece a normativa aplicable, a votación ten que ser nominal, entón serán chamados por orde alfabética para que manifesten o sentido do seu voto, a favor, en contra ou abstención. Cuestión de confianza vinculada á aprobación inicial do orzamento xeral e cadro de persoal do Concello de Santiago de Compostela para o exercicio 2026. Dona Marta Abal Rodríguez. Abstención. Dona Marta Álvarez Vázquez. A favor. En contra. En contra. A favor. A favor. En contra. En contra. A favor. A favor. A favor. Don Gonzalo Muñoz Sánchez. A favor. Dona Yolanda Otero Balsa. En contra. Dona Olaya Otero Sanjurjo. En contra. Dona Mercedes Rosón Ferreiro. A favor. Dona María Rozas Pérez. A favor. Don Borja Rubio Somoza. En contra. Dona Goretti San Martín Rey. A favor. Don Borja Berea Fray. Don Adrián Villa Torres. En contra. Habendo máis votos a favor que en contra, enténdese outorgada a confianza e aprobados inicialmente os orzamentos. Ben, rematamos a sesión até dentro de 20 minutos, ás 10, vémonos aquí de novo.